Que tal? Moi boas tardes. A Unión Europea desoe as reivindicacións do campo e dá luz verde ao acordo cos países que integran o Mercosur, o Brasil, a Argentina, Uruguai e Paraguai. Con ese pacto entrarán no mercado comunitario produtos a prezos máis baixos, con menores exixencias no cultivo ou cría cos dos nosos agricultores e gandeiros. O acordo contou co visto e prace de España e co voto en contra de Francia e Hungría. O Consello da Unión vai no ratificar esta tarde. O sector primario segue coas protestas. Aquí en Galicia, a maior conserveira da comunidade, Medra Gealsa, amplía as súas instalacións en Boiro para seguir investindo na comunidade. Ten asegurada a concesión nos próximos 40 anos porque a Xunta aprobou unha prórroga para que seguise instalada no litoral. Alfonso Rueda confía en que a conserveira, que dá emprego a 15.000 persoas, medre aínda máis. Os que son de aquí sigan sendo de aquí con máis forza, o que temos que facer é ser executivos e apostar, e con valentía, por suposto dentro da legalidade, e foi o que fixemos. E xa se coñecen as cifras da próxima oferta de emprego de ensino público. 1.601 prazas. O 80% delas van ser de acceso libre. O conselleiro di que se publicará de xeito inmediato. En España, o Goberno daba hoxe detalles do novo modelo de financiamento autonómico. A ministra de Facenda propón que as comunidades aumenten os cartos que elas xestionan polos impostos de IRPF e IBE. Calculan que son 16.000 millóns que agora administra o Estado e que pasarían a xestionar as autonomías. Galicia analiza a proposta, aínda que o conselleiro de Facenda xa avanza, non se pode pactar un modelo con Cataluña para estendelo ao resto das comunidades. Un coche bateu contra un autobús escolar no concello pontevedrés das Neves. Os bombeiros tiveron que rescatar polo teito o chofer, un neno, e tamén a coidadora que o acompañaba. A pesar de que foi un accidente moi aparatoso, só houbo un ferido leve. A visita do Papa León XIV a España este ano vai collendo forma. Madrid, Barcelona e as Illas Canarias serán as paradas do Pontífice. Avanzárono os cardeais españois tal a xuntanza no Vaticano para presentar un primeiro borrador da viaxe. Faltan por ver as datas e os detalles concretos. Hai esperanza moi sólida, certamente, pero hai que esperar os tempos oportunos, pois nos agardaremos traballando nelo, porque estamos traballando nelo, que o Papa León poda ser un dos peregrinos significativos e importantes que se achegue a Santiago no ano santo 2027. Este é o último barco da Frota das Malvinas que volve ao Caladoiro despois do descanso de Nadal. 16 pesqueiros galegos pasarán ali os próximos 4 meses. Nuns minutos vemos como é a vida a bordo. En este telexornal Mediodía estivemos con Manuel, un carniceiro de Ribadavia que se volveu viral tras corrixir a todo un chef con 3 estrelas Michelin, o mesmísimo David Muñoz. Porque, se de carne se trata, en Galicia somos dos máis indicados para falar. Escoiten. La semana pasada David Muñoz subió este vídeo. Con entrecot de vaca rubia gallega. Eso no es entrecot, eso es llana o cañón. El entrecot es la chuleta sin hueso. Este venres deixanos tamén unha despedida, foi a estrela mundial do baloncesto feminino dos anos 80, xogou tamén en España e visitou Galicia no ano 1988. Uliana Semenova medía 2 metros e 13 centímetros e gañouno absolutamente todo no seu deporte. Foi un dos símbolos da extinta Unión Soviética. Faleceu hoxe aos 74 anos, deixando un recordo bonito en todos os que tiveron a oportunidade de coñecela. No tempo seguimos notando os efectos da borrasca Goretti. Mantense un aviso laranxa no litoral norte e as chuvias volven ser en forma de neve en cotas por riba dos 1000 metros. Situación que motiva un aviso na montaña lucense. Por certo, as temperaturas volven baixar. Os 27 deronlle vista e prace ao acordo de libre comercio entre a Unión Europea e os países que integran o Mercosur, que son o Brasil, a Argentina, o Uruguai e Paraguai. Por unha maioría cualificada de 21 votos a favor, entre eles o de España, e 5 en contra, os embaixadores aprobaron provisionalmente a firma dese acordo. Con todo, a votación definitiva vai ser
esta tarde. Finalmente, Italia decantouse polo sí, pero a cambio de que se aprobe unha cláusula de salvagarda para os agricultores europeos. A este acordo acaba de referirse o rei. Filipe VI celebra que Europa estreite lazos cos países do sur de América que integran o Mercosur. Considera que é un paso adiante nos intercambios comerciais entre os dous continentes e destaca o papel de España. O para desarrollar en todo su potencial el acuerdo con Mercosur, que tan importante es para la Unión y, desde luego, para nuestro país. Y, sin duda, hoy estamos de enhorabuena en ese sentido. Pro Goberno de España, o pacto de Bruxelas co Mercosur é unha noticia extraordinaria. Xosé Manuel Ares. Sí, Marta, hai acordo, pero non hai unanimidade en Europa. Francia, Austria ou Irlanda puxéronse só cambio de posición, como ti contabas, de Italia, permitiu que se saia o acordo adiante. Tamén coa oposición de gandeiros e agricultores que levan un tempo movilizándose. Consideran que europeos e latinoamericanos non van competir nas mesmas condicións. As asociacións de agricultores falan de competencia desleal, xa que as normas neses países sanitarias, medioambientais ou laborais non son tan exigentes como na Unión Europea. Con todo, o ministro de Asuntos Exteriores de España, José Manuel Álvarez, mostrou a súa satisfacción polo acordo. Recibimos una extraordinaria noticia y es que por fin la Unión Europea ha dicho sí a Mercosur, como España y la diplomacia española. Como la diplomacia española y muchos de los embajadores que están destinados en países de la Unión Europea y en países de América Latina aquí presentes, llevamos impulsando y trabajando durante mucho tiempo. Contra este acordo seguen as protestas de agricultores e gandeiros en España e en Europa. Esta mañá volvían bloquear con tractores o centro de Bruxelas. Denuncian que será letal para o campo europeo e que se vai producir competencia desleal, porque os produtos de América do Sur entrarían con arancéis reducidos e non teñen normativas locais sanitarias e medioambientais tan exixentes. Os agricultores rexeitan ese acordo co Mercosur, pero tamén saen protestar para pedir máis fondos para a política agraria común. Son os cartos europeos clave para o sector que se están a negociar en Bruxelas. A conselleira de Medio Rural, María José Gómez, reclama que haxa partidas específicas para axudar o campo. Non nos sirve, como dicimos, unha PAC con un 20% menos de fondos, nin tampouco unha PAC na que os fondos para o sector agrario non veñan claramente diferenciados. Necesitamos que os fondos non veñan nesa bolsa común, donde outros sectores poidan coller. Xa están rumbo ás Malvinas todos os barcos galegos que as últimas semanas volverán a casa pro descanso de Nadal. Agora van estar fora durante 4 meses ou máis, capturando pota. Aínda que as conexións con terra melloraron moito, pero o momento do adeus ás familias segue sendo moi duro. Carlos. Así, Valeiro, queda dende hoxe este peirao. Dende aquí saíron esta mañá os últimos barcos galegos da frota das Malvinas. Son 16 pesqueiros que botarán nese caladoiro os próximos 4 meses, unha das mareas máis longas do sector da pesca. Segue a ser unha vida moi dura, hai moito traballo nos barcos, pero é certo que nos últimos anos se foron incorporando algunhas melloras na comodidade, en especial na comunicación coas familias que quedan en terra. Aínda así, hoxe foi un día difícil, un día emotivo para as familias que viñeron despedir aquí os seus. Sofía veu de Bueu a despedir a papá, Casco Vermello, é un dos 68 tripulantes do Argos Berbés. O barco será o seu fogar os próximos 4 meses. Aquí a parte máis dura é estar lonxe da familia, non? Deixas a muller, deixas fillos, deixas moita xente que vas a estar lonxe dela. Bueno, teño aquí uns recuerdos da familia, do meu neno, do meu rapaz coa muller. Hoxe os barcos teñen internet para ler noticias, ver algunha serie e, sobre todo, para charlar por WhatsApp. Para, de alguma maneira, estar aí presente, non? Día a día nas cousas que poden surgir na casa, porque claro, ti estás aquí e eles tamén teñen problemas alá e ti non estás ali para poder axudar. Antiguamente non hubo internet, pasábamos meses sin hablar con la familia y ahora, sobre todo, estamos hablando cada día, todos los días con la familia. No Argos conviven 4 nacionalidades, españois, indonesios, peruanos e senegaleses.
Una vida que se llama un triángulo: comedor, camarote y cubierta. Después de la cubierta estamos en el comedor comiendo o hablando y después cada uno a su camarote. 16 barcos galegos marcharon esta semana ás Malvinas. Volveremos velos aquí en maio. Gealsa, a maior conserveira de Galicia, estrea almacén tecnolóxico. As novas instalacións coinciden coa prórroga que lles acaba de conceder a Xunta para permaneceren no Porto de Boiro ata o ano 2067. Para conseguir unha prórroga excepcional como a de Gealsa, que amplía a concesión de 50 a 75 anos, un dos requisitos é que a empresa se comprometa a facer investimentos importantes. É o caso da conserveira, que destina 8 millóns de euros a mellorar as instalacións afectadas polo incendio do 2021 ou a facer un almacén tecnolóxico como este. Conscientes de que 17.000 de los 150.000 metros que tenemos son una concesión, pero teníamos que lograr esta prórroga porque nadie se atreve a invertir con un horizonte corto como el que había aquí. O presidente Alfonso Rueda compromete o apoio da Xunta a iniciativas empresariais como as de Gealsa. Si as administracións non acompañamos con decisións valientes as iniciativas empresariais, o que pasará é que ou non farán eses investimentos e, polo tanto, non seguirán crecendo e creando riqueza e postos de traballo ou os farán, pero noutros lugares. Gealsa xera no Barbanza 3.000 empregos directos e 12.000 indirectos. O Porto de Santo Adrián de Cobres, en Vilaboa, conta con 16 novas prazas de amarre. O novo dique de abrigo está deseñado para embarcacións mexilloeiras de entre 12 e 22 metros de eslora. Na inauguración das instalacións, o presidente da Xunta destacaba a mellora da seguridade pros mariñeiros. A obra está financiada nun 70% con fondos europeos e tivo un orzamento de case 2 millóns de euros. Cada embarcación co seu sitio para estar ali, para traballar cómodamente, sin ter que depender dos demais, sin traballos que antes levaban moito tempo e, ademais, con moitísima máis seguridade, que iso tamén é fundamental. E hoxe a ministra de Facenda presentou a súa proposta de financiamento autonómico, un texto que lles chega ás comunidades xa pactado previamente con Cataluña, con Esquerra Republicana. Os presidentes autonómicos do PP rexeitan esa reforma e así o trasladarán ao goberno na reunión que van manter a próxima semana. Facenda propón subir a porcentaxe que transfire ás comunidades dos dous grandes impostos que hai en España. No caso do IRPF propón ceder o 55% ás autonomías e no caso do IBE o 56,5%. Actualmente envíase ás rexións a metade do recadado, o 50%. Blinda el estado del bienestar, lo que llamamos principio de suficiencia y de lealtad institucional. O Goberno espera que a reforma entre en vigor no 2027. Calcula a ministra que dará case 21.000 millóns máis ás comunidades. 587 deles serían para Galicia. Supón un 7,6% máis que a poboación real que hoxe temos en Galicia. A Xunta quere analizar polo miúdo todas esas cifras e pronunciarase no Consello de Política Fiscal e Financeira que a ministra convocou pro mércores da semana que ven. En todo caso, o conselleiro do ramo critica as formas da proposta que xa chega pactada con Esquerra Republicana de Cataluña. Está a negociar co que é de todos, cos recursos de todas as comunidades autónomas, só con unha parte e logo tentando estendelo aos demais. Críticas duras tamén do presidente socialista de Castela Mancha. Antes prefire eleccións. Antes de que avance un atropello desta naturaleza, prefiero que hablen los españoles. En Cataluña sí se celebra o acordo. O seu presidente apela a Junts para que non bloquee a reforma no Congreso. Es el momento de ser responsables de nuestras decisiones. Pola contra, pro PP o novo modelo supón isto. Una patada a la unidad de España e a la igualdad de todos los territorios. Montero tamén quere reunirse con cada unha das comunidades. Estuda poñerlles límites para evitar o dumping fiscal.
Xa están en España os 5 presos políticos encarcerados en Venezuela polo réxime chavista. Son 4 homes e máis unha muller. Os vascos José María e Andrés levaban case 1 ano e medio en prisión acusados de conspirar contra Maduro. O goberno español di que agardan a liberación de máis represaliados. Os 5 españois que estaban presos nas cárceles venezolanas xa están en España. Son os vascos Andrés Martínez e José María Basoa, o canario Miguel Moreno, o valenciano Ernesto Gorbe e a hispano-venezolana Rocío San Miguel. En breve se pode producir a liberación de algún español máis. Hay una persona en concreto sobre la que tenemos esperanzas que pueda ser pues puesta en libertad en las próximas horas. Entre os liberados hai figuras claves da oposición venezolana, como es candidato presidencial Enrique Márquez e o colaborador de María Corina Machado, Viallo Pilieri. O goberno chavista sinala que aprobaron as excarcelacións para favorecer o clima de paz. Considérese este gesto del gobierno bolivariano de amplia intención de búsqueda de la paz. Unhas excarcelacións que, pro entorno da liberada Rocío San Miguel, estábamos legítimamente celebrando el inicio del fin de un régimen que ha ensangrentado a nuestro pueblo. A cooperación de Venezuela e a posta en liberdade dos presos evitou, segundo Donald Trump, unha segunda onda de ataques. O presidente estadounidense falou en Foz, onde dixo que a próxima semana se reunirá con María Corina Machado. Espero saudala, dixo Donald Trump, no marco desa colaboración entre os Estados Unidos e Venezuela da que fala o mandatario estadounidense. Está prevista unha reunión na Casa Branca coas grandes petroleiras, entre elas Repsol. Vanlles explicar o plan para a volta ao mercado do cru venezolano. E ao mesmo tempo que xestiona Venezuela, Trump anuncia ataques por terra aos cárteles da droga en México. A situación de Venezuela tamén se referiu o rei, que defendeu que o futuro do país debe ser decidido polos venezolanos de maneira libre e independente. Felipe VI animou as democracias a defender o dereito internacional fronte aos que actúan como no século pasado, cando non había normas. Y en ellas reside una especial responsabilidad ética a la hora de preservar ese mundo basado en normas, es decir, en la razón, frente al otro basado en el ejercicio ilimitado de la fuerza y movido por intereses muchas veces excluyentes o incompatibles. En clave xudicial, a Audiencia Nacional abre dilixencias previas para investigar o expresidente do goberno, José Luis Rodríguez Zapatero, por suposta colaboración co réxime de Nicolás Maduro. O xulgado aprecia indicios dunha posible infracción penal e pídelle á Fiscalía un informe sobre a competencia para a investigación. O xuíz dá este novo paso despois de admitir a trámite unha querela da Asociación Hazte Oír, na que atribúe a Zapatero a participación en supostos delitos de tráfico de drogas, branqueo de capitais e pertenza á organización criminal. E ábrese unha nova causa contra Santos Cerdán. Unha xuíza de Madrid cita ao exsecretario de Organización do PSOE para que declare o 5 de febreiro por un delito de falso testemuño, por presuntamente mentir na Comisión Coldo do Senado en abril de 2024. Daquela dixera que non contactara máis dun par de veces con Coldo García entre 2021 e 2023. A xuíza decidiu citalo tamén a raíz dunha querela de Hazte Oír. E no marco da investigación xudicial da xestión da Dina en Valencia, esta mañá declarou en calidade de testemuña o presidente do Partido Popular. Alberto Núñez Feijóo respondeu ás preguntas da xuíza por videoconferencia dende o seu despacho no Congreso. Dixo que foi el quen se puxo en contacto con Carlos Mazón, como tamén o fixo cos presidentes de Castela-A Mancha e Andalucía, ao ter coñecemento das incidencias que había. E trasladoulle á xuíza que non recibira información da xestión da emerxencia nin por parte das comunidades nin do Goberno de España. Alberto Núñez Feijóo di que responder ás preguntas da xustiza é cumprir co seu deber. Bueno, cumplir con mi deber. Si me llaman, acudo. ¿Tranquilo entonces? Absolutamente. Os populares xa miran Galicia como exemplo de estabilidade e de xestión. Esta tarde comeza na Coruña a interparlamentaria que reúne deputados, senadores e eurodeputados do PP. Unha reunión que estará centrada en achegar solucións aos problemas de vivenda, seguridade, financiamento ou a rexeneración democrática. Di o responsable de política autonómica que Galicia é o espello no que se mira o Partido Popular.
En este gobierno autonómico hay estabilidad, hay un gran presidente, Alfonso Rueda, hay presupuestos, hay compromiso con la gestión y con los problemas de la gente. E a cúpula dos socialistas galegos quere pechar feridas mañá na reunión do Comité Nacional do PSDG. Os críticos con José Ramón Gómez Besteiro e a súa dirección exixen reactivar a axenda feminista tras o caso de acoso sexual que rematou coa dimisión de José Tomé como presidente na Deputación de Lugo. Na dirección rebaixan a cita a unha reunión ordinaria. O que se vai a producir mañá pois é unha xuntanza ordinaria deste órgano, como xa tivemos tamén en novembro, en a que todos os compañeros e compañeiros falaremos, como sempre, entre compañeiros e compañeiras, na máxima confianza. Hoxe celebrouse o sorteo de 20 vivendas públicas no Concello de Mos. Foron axudicadas en réxime de alugueiro. A metade estaban reservadas pros que teñen menos de 36 anos, con prezos que van dende os 99 aos 300 euros mensuais. Moitos dos inscritos, empadroados ou persoas que traballan en Mos asistiron ao sorteo ante notario que se celebrou na delegación da Xunta en Vigo. 20 vivendas públicas que foron axudicadas en 4 lotes segundo o seu tamaño e accesibilidade. Lo menos o 50% destas vivendas serán para menores de 36 anos nesa aposta que temos por facilitar esa emancipación a nosa mocidade, vivendas en alugueiro que oscilan entre os 99 euros e os 300 euros máximo. Foi a mellor nova para empezar o ano para as familias que o conseguiron. Muy nerviosa, la verdad. Tuve mucha suerte. Mi nombre es Rebeca, tengo 39 años y optaba a una vivienda de 2. Y para mi hijo, claro, que también va a vivir conmigo y todo. Y ahora estamos pagando un alquiler muy alto. Entonces, bueno, pues nos viene bastante bien. Yo tengo 27 años, soy estudiante de Ingeniería Biomédica. A conselleira deulles os parabéns e explicou a marcha dos proxectos de vivenda pública en Galicia. Temos agora mesmo 3.000 novas vivendas de promoción pública en marchas, co compromiso de que este mesmo ano poremos en marcha esas 1.000 restantes para cumplir ese objetivo de que no 2028 se sean 4.000. No caso das de hoxe foron axudicadas por 7 anos en réxime de alugueiro. E xa sabemos cantas prazas van saír na próxima oferta de emprego público de educación en Galicia. A convocatoria vai ser de 1.601 prazas en infantil, primaria e secundaria. O 80% delas, é dicir, 1.388, serán de acceso libre. O conselleiro de Educación, Román Rodríguez, avanzaba que se van negociar os detalles na mesa sectorial cos sindicatos e destacaba que se publicarán de xeito inmediato. A inmensa maioría de acceso libre e isto vai a posibilitar dotar de maior estabilidade as plantillas do profesorado e vai tamén posibilitar reducir os ratios, como xa estou dicindo, nun contexto de queda demográfica no conxunto do sistema. Hoxe tamén seguimos falando de tempo. A borrasca Goretti mantén o foco protagonista, sobre todo no vento. Manda o vento aquí en terra e tamén no mar. Se queren saber a que velocidade de media soa o vento aquí, estamos en Muxía, ou se teñen curiosidade por coñecer a dimensión, a altura media das ondas destas últimas horas aquí nesta zona da Costa da Morte, sigan vendo o telexornal, que en uns minutos falamos sobre iso desde aquí. Si Isabela, nuns minutiños, antes dicímoslles que teñan moita atención se vostedes prevén viaxar en bus os próximos días na provincia da Coruña, porque volven as xornadas de paro no sector. A primeira vai ser xa o próximo luns. Haberá outras 5 durante o mes de xaneiro. Hoxe xa houbo protestas en Santiago. Os traballadores piden melloras laborais e salariais e as negociacións coa patronal de momento están bloqueadas. Non vai haber servicios, lles dá exactamente igual. Despois de pasar 4 días que se veu como o sector está unido, lles dá exactamente igual. O sector está cansado, non quere seguir traballando nestas condicións. A xornada e o salario son claves e determinantes para intentar desbloquear a situación. Nas neves tiveron que sacar polo teito dun autobús escolar a 3 persoas que ían no vehículo cando bateron contra un coche. O chofer, un neno e a súa coidadora, Alejandro, quedaron atrapados.
Sí, efectivamente, este accidente tivo lugar contra as 9 da mañá sobre esta ponte que poden ver tras de min, ubicada na estrada PO 415 ao seu paso polo concello das Neves. Foi o propio condutor o que deu o aviso, dixo que batera contra un turismo e que estaban atrapados, xa que as portas non se podían abrir. Ata aquí desplazáronse os servizos de emerxencia, entre eles os bombeiros, que tiveron que empregar 2 escadas para poder sacar a esas 3 persoas polo teito do autobús. Pola súa banda, os 3 ocupantes do turismo tiveron que ser trasladados ao hospital feridos e, de feito, os bombeiros tiveron que escarcerar tamén o condutor dese coche, que foi o ferido de maior gravidade. Hai un accidente de autobús-vehículo en riba dunha ponte e as persoas do autobús que non poden salir del. Quedar as portas pegadas contra a barandilla que protexe a caída da ponte. Unhas escaleiras, subir, xa o condutor había aberto a claraboia, acceder ao autobús pola claraboia, estaban tranquilos, estaban ilesos, o niño era que, claro, era moi pequeniño, bugullolo en brazos e, bueno, mostrábase un poquinho asustadiño, pero, bueno, tranquilizábolo e, nada, sacouse sin ningún problema. Os incendios en vivendas seguen deixando balances tráxicos en moitas localidades de España este inverno. Nas últimas horas morreron 3 persoas en Madrid e en Gran Canaria. O incendio ocorrido na localidade madrileña de Cienpozuelos afectou a unha vivenda unifamiliar que sufriu importantes danos. O lume iniciouse nunha habitación da planta baixa, a máis danada, pero o fume estendeuse pola planta superior, onde os bombeiros atoparon inconsciente o único residente, un home de 56 anos. Han tenido que romper la puerta para acceder. Rápidamente han sacado a la víctima de la primera planta, dejando el foco a un lado, y se lo hemos transferido a medios sanitarios. A víctima estaba en parada cardiorrespiratoria e, a pesar dos esforzos das urxencias sanitarias, faleceu. Poucas horas antes, outras 2 persoas morrían no incendio da súa vivenda na localidade de Gran Canaria de Arucas. A fumareda que saía do interior da vivenda alertou aos veciños, que avisaron ás emerxencias canarias. Os corpos, aínda sen identificar, foron localizados polos bombeiros encargados de sufocar o incendio. A Garda Civil investiga ambos os 2 sinistros. E en Barcelona buscan o mozo que agrediu de forma brutal a súa exparella e a nai dela na localidade de Calella. A exmoza xa o denunciara previamente por violencia machista. As 2 mulleres están hospitalizadas en estado crítico. O mozo golpeounas cunha cazola e fuxiu cando os berros das mulleres alertaron os veciños. En Indonesia pechan a busca tras o naufraxio en que morreron 4 membros da mesma familia española. Queda sen localizar o corpo dun dos nenos, Quique, de 10 anos. No naufraxio morreron o seu pai e outros 2 nenos e salváronse a nai e unha pequena. Os equipos de salvamento manterán activa unha alerta por se os pescadores ven o corpo do neno. En Cartello, os veciños da aldea de Pereda están conmocionados pola morte de Emilia, a muller de 66 anos que faleceu onte ao derrubarse parte da súa casa. Os bombeiros atopárona baixo os cascallos dunha construción anexa á súa casa, Xoel. Sí, Marta, esa construción precisamente a que teño ás miñas costas, unha estrutura con paredes de ladrillo e sobre a que estaría esa placa de formigón duns 100 metros cadrados na que habería tanto unha terraza como tamén un aseo no que podería ter estado a muller no momento dos feitos. Unha placa, como dicimos, de 100 metros cadrados de formigón de máis de 40 anos de antigüidade que tería sufrido tamén o efecto da auga e das filtracións, o que podería explicar ese derrubamento. Foi un veciño o que deu a voz de alarma pasadas ás 5 da tarde deste xoves. Ata aquí mobilizáronse, entre outros efectivos, varias ambulancias, tamén bombeiros de Celanova e voluntarios de Protección Civil deste concello de Cartelle, uns labores que se focalizaron sobre todo en retirar os cascallos, xa que dende un primeiro momento os efectivos sospitaban que a muller se podería atopar debaixo dos restos desa placa. Finalmente, tras máis de 3 horas de traballo, a iso das 10 da noite localizaban o corpo sen vida desta muller de 66 anos de idade. Chamoume un veciño do lado que estaba aí ao lado dunha nave, metido na nave, sentiu o estruendo, eu estaba a 3 minutos e acerqueime aquí. E subín arriba a vivenda porque a veciña do lado díxome que estaba dentro da casa e xa notei que estaba a planchada derrumbada onde la tiño o baño.
Este home foi un dos primeiros en chegar á casa de Emiliana no concello ourensán de Cartelle, onde á tarde unha placa de formigón duns 100 metros cadrados colapsou. Era unha estrutura nesa vivenda construída sobre unha corte. É unha construción de fai máis de 45 anos que quedan ao intemperio, sin tellado por arriba. O hormigón de hai 40 anos non é o hormigón de agora, nin a construción de hai 40 anos non é a mesma de agora. E, polo tanto, eso vai entrando a humedad no que é as vigas e no ferro, bueno, pois oxido e co peso veus abaixo. Viñeron os bomberos da Mancomunidade de Zalanova, nós 3 voluntarios de Protección Civil estuvemos axudando e botamos sobre 4 horas. A esperanza de que a muller puidera estar fora da vivenda axina se disipou. Podemos ver claros indicios de que podría estar dentro, por exemplo, unha porta que daba acceso a esa vivenda adosada pois faltaba, nese momento co cal pois deducimos que caíra nese momento e que estaba aberta. Un traballo pois bastante laborioso, sobre todo co risco que había de que acabara de colapsar o resto da vivenda. A muller vivía soa, pero agardaba a visita do técnico da caldeira que quedou soterrada entre os escombros. Por sorte, o home chegou algo despois. Un home entra vestido de muller nunha xoiería en pleno centro da Coruña e pide vela mercadoría. O caso é que, en canto tivo á vista as xoias, agarrounas e saiu fuxindo con elas, Esther. O presunto atracador xa entrara o día antes mirar mercadoría e onte contra as 8:30 do serán volveu. Pediu ver cadeas de ouro e cando a propietaria despregou a manta coa mercadoría no mostrador, deulle un tirón e fuxiu. O dato máis curioso que se sabe de momento é que ia vestido de muller con moita maquillaxe, gafas grandes e pano na cabeza. As cámaras de seguridade captaron imaxes dele e hoxe a Policía Científica recolleu mostras no establecemento. Foi un golpe rápido, por sorte sen violencia e sen risco para a propietaria da xoiería, que aínda ten pendente formalizar a denuncia polo presunto furto. En Rianxo, un home atracou un supermercado armado cunha navalla, entrou coa cara tapada e levou varios centos de euros da caixa. Arrestaron minutos despois do roubo, despois de que o identificara unha traballadora. Co rostro tapado, luvas e facéndose pasar por un cliente máis, así accedeu onte pola tarde o atracador que roubou este supermercado de Rianxo. Tras coller un paquete de panos de mesa, esperou a súa quenda na cola da caixa registradora, mais no momento de pagar, sorprendeu as traballadoras do negocio e os demais clientes sacando unha navalla do peto e exixindo que lle entregaran os cartos. Estaba cobrando, sí que me pareceu raro o que solo se lle viran os ollos, pero cando lle digo a cantidade que é, metama no bolsillo e quita unha navalla, en plan de película, isto é un atraco, damos cartos. Tras tratar de negociar co ladrón e mesmo ofrecerlle comida para que desistise do roubo, as caixeiras do supermercado víronse obrigadas a deixarlle subtraer os cartos. Levou varios centos de euros, na súa maioría en billetes pequenos. Como vin que non lle estaba chegando moito os billetes grandes, que se estaba quedando máis cos de 5 e cos de 10, quedei así un pouco parada, tal, a ver se non chegaba a coller moito, porque entre que tiña guantes non vía ben, estaba en mala postura, non daba collido ben. E nada, colleu o que pudo, un puñado, e incluso foi perdendo cartos, meteunos no bolsillo e foise. A súa fuxida da escena, o criminal cruzouse con outra traballadora que se dispuña a iniciar a súa quenda. Foi ela quen, despois de ver os vídeos da cámara de seguridade, o identificou ante a policía local que procedeu á súa detención minutos máis tarde. O implicado pasou a disposición xudicial contra as 10 desta mañá para finalmente ser posto en liberdade con cargos. A Garda Civil detivo 63 persoas en relación coa macrofesta que se montou entre fin de ano e Reis nunha paraxe natural en Albacete. A maior parte dos detidos son franceses, italianos e británicos. Están acusados de disturbios e de organización dun evento ilegal. Volve a neve á montaña de Lugo. Este mediodía activábase o aviso amarelo por acumulacións de neve de ata 5 centímetros. A cota sitúase nos 1000 metros. En Pedrafita xa están as quitaneves preparadas. A neve, que agora só se ve nos cumes máis altos, volverá a cubrir todo. Na montaña luguesa agárdanse acumulacións de ata 5 centímetros. Dicen que volve no van, se volve se non. Muchísimo frío. Yo que vengo de Canarias, la verdad es que se nota bastante. Un novo episodio de frío que terá no domingo a xornada máis desapracible. Como hace frío fuera, ahora toca tomar caldo. Gallego, gallego. Nada de pizzas ni de bobada.
Uno bueno grelo con cachelo. Este inverno parecese un pouco os de antes, co frío e a neve como protagonistas. Houbo neve durante o Nadal e tamén no comezo de ano. Porque facía moitos anos, mira de que no Cebreiro neva, pero facía moitos anos que non nevaba no Nadal. Entonces, nada, nevou todo o Nadal e o Día de Reixes tamén nevou. A cota situarase nos 1000 metros e volverán baixar as temperaturas ata valores negativos. A borrasca Goretti tamén se deixa sentir no litoral, con mar e o vento azoutando con moita forza, sobre todo na Mariña e, Sabela, na costa da Coruña. Marta, manda moito o vento, manda moitísimo nestas últimas horas, tanto manda que parece que pinta literalmente de branco parte desas ondas e manda tamén o vento a salitre, parte desa escuma ata aquí, sentímolo aquí en terra, estamos no santuario da Virxe da Barca en Muxía, onde se están registrando ondas de media dunha altura de aproximadamente uns 2 metros, pero se nos fixamos ben e imos facelo neste momento, damos esa oportunidade de calcular que unha de cada 7 ondas aproximadamente, esa é a serie, pois unha de cada 7 ondas ten unha altura duns 4 metros. En canto a velocidade do vento, aproximadamente estáse registrando aquí unha velocidade en Muxía duns 35 km a hora en terra, algo máis en mar aberto, 38 km a hora o vento zoa no mar. Non son cifras récord, de momento a verdade é que a borrasca Goretti non está deixando incidencias, iso sí, desde o borde litoral de Fisterra ata Ribadeo e máis toda a costa cantábrica ata San Sebastián mantén ese aviso laranxa. Mais abaixo, aquí en Galicia nas Rías Baixas, o aviso é de cor amarela. De calquera xeito, temporal, esta borrasca vai amainando, porque é o que ten o temporal, que por temporal é efímero. Iso sí, ata que chega o seguinte. Que non adoita tardar moito. O temporal deixa un morto en Donosti, un home maior que caeu ao mar preto da Cursal nunha zona que estaba precintada para impedir o paso dos peóns. O risco é elevado en toda a costa cantábrica, con ondas enormes, con refachos de vento que superan os 120 km por hora. Así que, moitísima precaución se achegan ao litoral. Goretti bateu con especial forza esta noite tamén no Reino Unido. No suroeste de Inglaterra houbo refachos de vento de ata 160 km por hora. A neve caeu con intensidade en todo o territorio e está dificultando o tráfico aéreo e o ferroviario. Preto de 60.000 fogares, ademais, están sen luz. La semana pasada, David Muñoz subió este vídeo. Con entrecot de vaca rubia gallega. Eso no es entrecot, eso es llana o cañón. Este vídeo dun carniceiro galego aleccionando o cociñeiro David Muñoz está triunfando nas redes sociais. Manuel Rodríguez, que ten unha carnicería na Praza de Abastos de Ribadavia, explícalle ao Estrela Michelin os distintos cortes da tenreira. Manuel ten a súa carnicería na Praza de Abastos de Ribadavia. Compaxina a atención á clientela coa grabación de vídeos para Instagram. Mostrar a carnicería clásica de toda a vida, a de abueliña que ven buscar os bistés ponendo por rebozar. La semana pasada, David Muñoz subió este vídeo. Con entrecot de vaca rubia gallega. Eso no es entrecot. Este é un dos últimos vídeos que subiu e dos máis polémicos. Diríxese ao cociñeiro David Muñoz para explicarlle os diferentes cortes da tenreira. El entrecot es la chuleta sin hueso, o sea, esto sin hueso. Aínda fixo unha segunda publicación respondendo a un comentario crítico. Lo que se muestra en el vídeo de David Muñoz es la hebra que viene en el medio de la llana. E o chollo de David Muñoz, pois veu a raíz que vin ese pequeno momento no que vi un cacho de llana e dixen, ostra, como un home como David Muñoz equivocouse neste cacho de carne. E fixen un contido didáctico, pero foiseme dar maos. Asegura que o fai con espírito didáctico e presume da exixencia dos galegos no consumo da carne. E aquí vas a Lugo, ves vacas polo camiño, ves ovellas, ti vas a Madrid e ves edificios moi bonitos, pero vacas non hai, entón, hombre, algo máis sabremos. Polo momento non tivo reacción do cociñeiro, o que lle pide que non se ofenda. Cada vez máis parellas deciden dormir separadas. Son xa case a metade, en concreto 43%. E chámanos a atención como esta tendencia triunfa entre a xente máis nova. Os motivos? Pois a comodidade e a calidade do sono.
Chámano divorcio do sono e a opción que escollen as parellas que elixen dormir en separadas. Unha realidade que, como a todo, ten adeptos e detractores. Como di un galego, depende. A ver, eu penso que xuntos é máis bonito, pero eu durmo mellor separada. Non teño parella, pero penso que se durme mellor por separado. Home, con muller, digo eu. Cuando estás en pareja, dormir juntos, estar juntos. Vivimos separados porque vivimos en casas distintas. Cada parella ten a súa realidade e o importante, din os expertos, é descansar ben. O importante é descansar ben. Se dormir en parella impide un bo descanso nocturno, ten que despertar moitas veces pola noite, non acaba un sono reparador, entón quizás a boa solución sea separar as camas ou incluso as habitacións. E por iso, precisamente, cando un non descansa ben dormindo acompañado, a decisión está clara. Hai veces que necesita un dormir separado. O meu marido roncaba moito e eu non podía dormir con el. A miña parella non ronca, entón pois ben. Pero bueno, non sei, como que desprende moito calor e tal polas noites, é como... Bueno, porque tes o teu espazo, non che dá calor ningunha persona. El problema es que yo ronco un poco, entonces depende de cada uno. Pero yo duermo mejor con gente. Comela, hai quen prefire dormir en parella. Nos llevamos bien, nos calentamos juntos ahora en invierno. Dormir separado es como más frío. Hay gente que se irrita, si duermes con alguien que pues, se mueve mucho o ronca. Si se ronca, se mueve moito, un desperta outro e quedan tranquilos. O importante é estar a gusto e dormir ben. O Papa León XIV vai visitar España este mesmo ano. Hoxe no Vaticano, representantes da Igrexa Española propuxeron un primeiro itinerario con 3 paradas: Barcelona, Madrid e Canarias. Seguindo de preto todos os detalles desa xuntanza está Javier Romero. Javier, que máis sabemos desa reunión, desa viaxe que se está a preparar? Ola Marta, pois o que podemos decir é que esta foi unha reunión preliminar, é dicir, Galicia non está, digamos, entre esas cidades que a Igrexa Española propuxo o Vaticano esta mañá, Madrid por ser a capital, Barcelona con motivo do remate das obras da Sagrada Familia, Canarias polo feito de que o Papa Francisco quixo facer esa viaxe, visitou todos aqueles puntos do sur de Europa onde chegan miles de migrantes agás España e, por tanto, digamos que Canarias era unha das citas obrigadas, imos a dicilo así. Estas foron as 3 primeiras propostas. O arcebispo de Madrid dixo que aínda queda moito traballo por facer por diante, tamén dixo que aínda non hai datas para esta viaxe, pero que sí que o Papa León XIV manifestou ese desexo de visitar España. Por tanto, Galicia, nesta primeira quenda, nesta primeira proposta que España, que a Igrexa Española fixo o Vaticano, Galicia está fora, pero quen sabe podría tomarse en consideración en reunións sucesivas. Marta. Todavía fechas no están cerradas, sino nos ha reunido a tres sedes o 3 obispos, también con la conferencia episcopal. Puedo decir que es Madrid, puedo decir que es Barcelona y que será Canarias. Foi o arcebispo de Madrid quen así o anunciou despois de participar esta mañá nunha reunión en Roma coa Secretaría de Estado do Vaticano. Barcelona, Madrid e Canarias son os destinos que están sobre a mesa para a visita papal. Fora da terna queda Santiago, unha posibilidade que estaba cobrando moita forza. Con todo, non hai desilusión, senón moita esperanza de que esa viaxe sexa o ano que ven, coincidindo co Ano Santo. Non, hai esperanza moi sólida, certamente, pero hai que esperar os tempos oportunos. Primeiro, evidentemente, a primeira viaxe do Papa León a España é significativa e importante, polo tanto, procederás a establecer os itinerarios e os tempos desa visita, e despois nos agardaremos traballando nelo, que o Papa León poda ser un dos peregrinos significativos e importantes que se achegue a Santiago no Ano Santo 2027. A última vez que un papa pisou Santiago foi no ano 2010, Bieito XVI fora recibido daquela polos aínda príncipes de Asturias. Un ano despois volveu a España para participar na Xornada Mundial da Xuventude. Se nada se malogra, volverán ser 2 anos consecutivos en que un papa viaxe ao noso país. E hai un anaco, vimos a Isabela neste telexornal Mediodía en Muxía. Vemos agora a imaxe que nos ofrece a cámara que temos ali con esas ondas. É certo que sopra o vento, pero sobre todo o aviso das próximas horas, o aviso laranxa no litoral norte, está fundamentado
no mar de fondo e vai continuar en aviso litoral durante a fin de semana. E outra das imaxes que nos ofrece este venres é a neve, mellor dito, a ausencia de neve. Foise derretendo, pois por mor da fronte asociada a esta borrasca Goretti, pero nas próximas horas está previsto que volva a nevar na montaña de Lugo, mesmo con aviso de nivel amarelo. Marcamos o aviso no litoral e, sobre todo, a novidade, ese aviso na montaña de Lugo, algunha folerpa pode caer nas próximas horas. Di Meteo Galicia que en cotas alrededor dos 1000 metros podría acumularse pois alrededor dos 5 centímetros, un aviso que vai continuar ata a primeira hora da mañá do sábado. Como ven, chuvires intermitentes como durante a mañá, que poden ser en forma de neve, e sensación de frío, non só polo descenso das temperaturas, tamén pola incidencia do vento do noroeste. Como sempre, despois da información deportiva, pois contámoslo todo, falamos da fin de semana e falamos das borrascas previstas xa para a próxima semana tamén. Con este tempo nada mellor que tomar as augas para entrar en calor e relaxarse. Sabémolo moi ben en Galicia. E sábeno tamén estes macacos do Xapón, que baixan cada día das montañas para mergullárense durante horas na auga quente das termas naturais. A escena é extrañamente familiar, case humana. Seguro que moitos de vostedes seguirían esta rutina de boa gana. Ben, pois, hoxe despedímonos neste telexornal Mediodía mergullándonos no universo do pintor ferrolán Ricardo Segura Torrella. 25 anos despois do seu pasamento, acaba de facer historia na súa cidade natal cunha exposición de moitísimo éxito. Clausúrase esta tarde e confírmase como a máis visitada do Centro Torrente Ballester. Co legado artístico de Segura Torrella rematamos. Que teñan unha moi feliz fin de semana. Ata o luns.